Membros do BNG, entre os que se atopaba a voceira municipal Raquel Suárez, xunto coa deputada provincial Solagra, mantiveron unha reunión con representantes dos dous clubs que empregan habitualmente o campo de fútbol de Bealo, como é o caso do Galicia Bealo de fútbol e os Lorchos de fútbol gaélico, para analizar con eles novamente a situación na que se atopa o proxecto de reforma da instalación. En abril de 2025, os nacionalistas incluíron unha iniciativa plenaria na que demandaban esta actuación, atendendo ás propias demandas de vello destes dous clubs, que resultou aprobada por unanimidade para instar a Deputación da Coruña a financiar esta actuación, incluindo a instalación de herba artificial, pero polo de agora seguen agardando. E fixo un ano o 30 de abril de todo isto e o acordo sigue sin cumplir, entón parecenos que, que o goberno de Boiro no BNG non concordamos con esa forma de proceder, parecenos que se está reindo do club, da xente, de todos os veciños de Bealo e con todos os que están comprometidos co deporte en xeral, porque non entendemos que, cando vai unha moción a pleno, votes a favor solo para quedar ben, e logo, durante todo un transcurso do ano, pois que ni siquiera movas un dedo para tramitar, precisamente instar a Deputación, a outra administración, para que asuma económicamente ese o proxecto do arranxo deste campo. Dende os dous clubs inciden na necesidade de que o Concello priorice este proxecto de reforma do campo e denuncian os prexuizos que lle está a ocasionar. Unha demanda que se leva facendo desde este club desde fai moitos anos, conseguimos fai un ano o que era un paso, pensamos xa que definitivo de cara a instalación de césped artificial nesta instalación para que os equipos poderan xogar aquí. Temos o acordo da Comunidade de Montes para poder facer a cesión ou que nos pidan, digamos, desde o Concello, pero que non houve ningún outro movimento do Concello, máis que silencio e impedimentos e non conseguimos avanzar en nada máis. Nos gustaría nos ter un campo de herba porque o fútbol gaélico precisa herba para xogar. Na norma temos que xogar nun campo de herba, sexa natural ou sexa artificial, porque non podemos xogar nun campo de terra. Entonces este sería o noso campo, pero non podemos disputar aquí ligas, nin a copa, nin nada. Temos que estar pendientes de outros campos que nos cedan Vista Alegre, Baliño ou incluso ás veces fora do Concello. Levamos 3 anos organizando a Copa Galicia de fútbol gaélico, que está trayendo uns 300, 400 personas en cada edición, e nos vemos obligados, neste caso, levamos 2 anos indo a Ribeira, porque aquí en Boiro non temos capacidade para poder organizar un torneo desa índole. A deputada provincial Solagra insistiu en que a Deputación aínda non recibiu a solicitude de financiación do proxecto por parte do Concello, un trámite, segundo ela, imprescindible e necesario para que a institución provincial poida valorar e asumir o seu financiamento. A día de hoxe na Deputación, ao respecto da solicitude de subvención nominativa para o arranxo deste campo, segue sin tramitarse. Como ben explicaron antes, foi unha aprobada en pleno do Concello xa hai casi un ano esta solicitude nominativa e agora mesmo a tramitación segue sin estar feita. Non chegou máis que a rexistro da Deputación esta aprobación plenaria, pero sin a tramitación necesaria para que se poda poñer en marcha pois todo o procedimento administrativo que levaría despois o pleno da Deputación a aprobación desta concesión económica para o arranxo deste campo que, como todos estamos vendo aquí, é moi necesario.